En relación coa convocatoria das eleccións, desde o BNG fomos os primeiros en decir que había que aprazar a convocatoria electoral porque no medio dunha pandemia o único que nos importa é a saúde e a vida das persoas. E hoxe seguimos pensando exactamente o mesmo. Por lo tanto, elección só, cando existan garantías sanitarias de que imos a poder votar con normalidade e que a saúde das persoas está garantida. Esta é a posición do BNG. En todo caso, agardamos que as eleccións en Galiza se decidan en Galiza e que non volva a ser Urkullu quen decida a data electoral cun Feijóo que o único que fai é seguidismo e ir a rebufo.